15, 16 anos, é o que pretenden explotar aquí. E logo despois temos que plantearnos todos que nos queda aquí. O sea, nos queda unha ruína paisaxística, contaminación. O que eles comen todos os días, cando van ao supermercado e todo, saile do sector primario, porque o cobre non van comer. A pouco que estudies os contras, sempre son moito máis brutales que os beneficios, porque en todas as explotacións mineiras que hai nos últimos anos se demostrou que non cumplen co que prometen. Entón, como non imos ter medo? Cando aquí os terreos non vallan nada, non teñamos augas, non teñamos pastos, que estes señores nos expliquen quen vai querer vir invertir ao rural. As generacións que veñen verán unha cousa todo destruído. Nadie quererá parar aquí xa, nadie parará. A seguinte generación de que vai vivir en Arenteiro? O noso traballo é de toda a vida, generación tras generación, e seguirá. Pero isto é unha temporada, e despois a xente que... Levo aquí toda a vida, nacín aquí, son gandeiro, teño unha explotación de vacún de sobre 80 cabezas de gando, e, bueno, sinto-me orgulloso de ser de aquí, de haberme criado aquí, e dedicarme á gandeiría. Aí houve unha antiga minería, eso quedou aí abandonado, sigue contaminando, siguen vertendo aí lodos, eso é unha escombrera total. O beneficio supera o malo que fa. No principio vexo con vos ollos, que, bueno, que lógicamente aquí houve unha mina xa, sabemos os problemas que causa, sabemos a vida que dá. Hoxe en día sabemos como son os contratos laborais, vale? Hoxe te contrato e mañán te poño na calle. O que sí é certo que é unha zona moi interesante desde o punto de vista agrogandeiro, desde o punto de vista cultural, desde o punto de vista do turismo. A paisaxe é algo que hai que ter en conta sempre nestes proxectos. Estas explotacións que ocupan miles de hectáreas son moi agresivas contra a paisaxe. Salvar as producións agrogandeiras, porque Galicia non é tan... non lle sobran tanto os terreos, os bons terreos. A veces temos a idea de que en Galicia hai agricultura, hai terra para todo, non? Sobra terreno para traballar. Ojalá houbera máis xente traballando no terreno que temos. Pero, ademais deso, ten un valor cultural moi importante, está a beira do Camiño de Santiago, está moi perto de Santiago, que é un foco fundamental de atracción turístico e cultural para Galicia, e, polo tanto, eu creo que estas actividades deberían ser prioritarias, deberían ser, digamos, intocables, de alguma maneira. Hoxe hai que cumprir as garantías medioambientales e sabemos que todo o mundo está vixiante, entón eu creo que, bueno, eu creo que estánse adelantando acontecementos e ao mellor estamos facendo moito ruído do que realmente non vai a ser. A realidade é que hasta agora ningunha explotación mineira privada en Galicia desenvolveu un proxecto serio de restauración ambiental. Puiden asistir a moitos casos de minas que foron abertas no seu momento, había unha rentabilidade importante e que despois foron esquecidas, foron deixadas aí ao albur porque xa non tiñan interese para as grandes multinacionais que andaban por detrás. Por lo tanto, eu son, de certa maneira, pesimista un pouco sobre o futuro que poderían ter este tipo de explotacións. Calquera proxecto que entre no rexistro e teña todos os informes sectoriales todos favorables, e todos aqueles que se necesiten, tanto medioambientales como todos que sean, pois os concellos vexamos interesante o proxecto, non vexamos, temos que dar esa licencia ben sea de obra ou de actividade para adiante, porque do contrario estaríamos prevaricando. Entonces é un problema que o día que ese proxecto nos devolva aos concellos con todos os informes favorables, os concellos non lle queda máis que darlle o ok a esa licencia de actividade.
Que podemos estar en contra, que podemos estar en favor. Bueno, esos son outros temas que non vamos a falar agora do tema aquí. Aquí do Pino non afecta a ninguna gandería, nin vai desaparecer ninguna gandería da zona por culpa da mina. Donde está a granxa, eso non hai nin medio kilómetro a donde pretenden explotar. Quedaría sin base territorial, unha parte importante de hectáreas quedaría sin elas, polo tanto, a granxa, xa vos podes imaginar, sin terreno unha explotación de vacún non é rentable. Temos unha traída de augas máis ou menos así de frente, onde se ve aquela clarencia, un pouco máis abaixo, sería unha das zonas que pretenden explotar, se vería afectada, é a auga que abastece a granxa, ainda que a conserven, que o vexo imposible, estaría contaminada, polo tanto non valdría para abastecer a granxa. Que ese polvo en suspensión vai afectar a un radio enorme a toda a contorna. Os animales son animales de costumbres, imagínate se hai voaduras a calquera hora do día, como pode afectar iso ao gando. A hostelería de todo tipo, restaurantes, supermercados, bueno, hai negocios que están centrados no turismo, basados sobre todo no tema do peregrino, que todos coñecemos, non sei, está moi claro que eu se vou pasar unhas vacacións, desde logo vou buscar un sitio que haxa paisaxe, como temos agora, que haxa un ben-estar e que haxa unha tranquilidade. Eu entendo que eso, unha minería a 1 kilómetro do Camiño de Santiago, a min me exixen, cando teño que facer a granxa, que deixe 1 kilómetro ou máis. Ten moito máis valor a auga que o ouro, ou o cobre, ou todos os materiales que se podan nombrar. Aquí estamos vendo a unión onde se xuntan as dúas fontes que están un pouquiño máis arriba, ven sendo a arqueta da traída de augas das fontes que levamos para a granxa. En este punto é onde se xuntan a fonte que chamamos Santa Bárbara e máis outra máis pequeniña que a acompaña. Pois mira, esta fonte é unha fonte, como ves, non é moi grande, é pequena, pero é unha das que vai directamente á arqueta que ela cae no río, porque a agua que vai para a granxa non é do río, é desta fonte e máis doutra que vos vamos a enseñar agora a continuación. Daí a importancia deste monte para nós, porque ten, claro, de feito, esta traída é a traída que temos para a nosa granxa. Aquí a xente vexo que non é consciente do valor que temos aquí, con respecto, xa non digo outra cousa, pero sobre todo o tema das augas, deberían valoralo de outra forma, porque temos aquí unha gran riqueza de augas para abastecemento do pueblo ou do que faga falta. É a casa da antiga mina que había, chamábamos nós o inglés, que viña buscando ouro, que fixo casualmente minas subterráneas aí para encontrar e tal. Esa mina xa era unha mina, como se suele decir, sostenible hasta certo punto, non? Porque que pasaba? Toda a base de carretillos, pico e pala. Eran así a ceo aberto e tal, facían uns tajos así, bueno, tal. Estábamos car vacas ali de redor dos tajos e nós falando cos obreros desde arriba do terraplén. Aquí estamos vendo a prova de que deste lado ven a auga que está contaminada das minas pioneras que estuveran xa os ingleses cando foi do tema do ouro. Eso que esta auga ainda ven un tanto rebaixada porque ainda ven algo mezclada con auga boa. Sin embargo, á miña dereita vemos claramente a auga que está boa, porque non está afectada polas minas daquele entonces. Esa é a diferencia, xa o dicen as pedras, que se ve claramente. Imaginadevos despois de 70 anos máis ou menos que foi esta pequena minería a ceo aberto de pico e pala, ainda sigue contaminando. Imaginadevos que problema grave é para as augas. Bueno, aquí estamos moi cerquiña da miña granxa, son uns 300 metros máis ou menos. Por aquí pasa o río que estamos vendo, o río do Burgo, o río un dos que pretenden desviar, co tema da megamina esta. Isto que vemos aquí é un de tantos sondeos que están facendo. Lo deixan así ao remate, e poñen aí ese sello, como lle queren chamar. Bueno, este non, pero hai moitos deles que están vertendo auga, e hai sondeos que se fixaron camiños públicos a ver con que dereito. Por poñer un exemplo, que hai máis, pero bueno, un deles feito nunha pista pública asfaltada.
Un dos sondeos. O que se está vendo aí son os residuos que sacan dos sondeos, botan aí meses, levan aí meses, é un de tantos que hai por todo o monte Ciscaos. Eu non comprendo por que razón deben facer as leis na máis para uns cuantos. Eu teño unha granxa, como vos dixen, e non podo ter os plásticos tirados por aí adiante. Que está descargando para sondear, ou que? Sí. Para que é a auga? A auga é para surtir ya a máquina de sondeos. E onde andades? Ui, alá no medio do monte. Alá que non chega nin unha cabra. Eu vivo enfrente do que é a mina vella. Desde que estou vivindo aquí, que xa vai casi para 20 anos, pois é un sitio no que me encontro moi a gusto, porque é un sitio tranquilo, cerca dunha zona de cidade, onde podo traballar, onde podo sacar adiante pois as miñas inquietudes. Saliu publicado no Diario Oficial de Galicia a información pública un proxecto de explotación mineira. Eu, como a tantos veciños, non nos enteramos e empezamos a ver carteles de reapertura da mina de Touro. Ostras, decimos, e isto que é? Como xa houbera antes outros intentos, o primeiro que falamos aos veciños, decimos, isto será outro intento máis, pero aí non a abren, é dicir, a mina non volve. Temos que dedicarnos a dedicarnos o noso tempo libre a pelear contra a mina. Entonces empezamos a ver carteles que anunciaban charla informativa do proxecto Cobre San Rafael. Pois alá nos íbamos. Falamos cos alcaldes e dixeron, estades quitando as cousas de sitio, isto non é como volo pintan, que isto é de outra maneira. E entonces dixemos, pois a ver, que nos informa a empresa. Entón os alcaldes convocaron reunións coa empresa, eles sentáronse na mesa do lado da empresa, como amparándos, como dándolles o seu beneplácito e poñéndose a favor do proxecto. E os veciños, claro, dixemos, ostras, pero isto xa levan falando moito tempo logo, porque xa saben como vai vir todo, e a nós non nos dixeron nada, isto non iba no programa de goberno, e agora non lo queren colar. Pegámonos un maratón en setiembre, na última semana de setiembre, na primeira de outubro, que non vos quero nin contar. Un miraba un libro, outro miraba outro. Fomos xuntando e conseguimos presentar 1.500 alegacións. O proxecto o que pretende reabrir a antiga canteira de cobre de Touro o Pino, que no seu momento explotou Río Tinto Patiño, e que no seu momento quedou abandonada sin ningún tipo de restauración. O contido de cobre que hai nas rochas é aproximadamente dun 0,4%. O que pretenden facer é, como no caso anterior, unha explotación, pero aínda máis grande, a ceo aberto, no que se voarían con enormes detonacións, empregando mesmo ata 60 toneladas de explosivos en cada unha, para arrincar as rochas, que logo serían transportadas en grandes camións de 100 toneladas, a unha zona onde se machacarían, onde se triturarían. Porque o que precisan é moer moi fina a rocha para despois, cunha serie de produtos químicos, separar por flotación o cobre. Obterían un concentrado de cobre que mandarían á planta que teñen en Huelva para logo ali proceder ao refino e obter o cobre metal puro. Nesas grandes detonacións, por suposto, vanse a demandar moito pó, que quedaría en suspensión e que tería afeccións sobre os povos da contorna e as explotacións gandeiras e agrícolas da contorna. Por outra parte, tendo en conta que terían que facer da orden de 6 grandes explosións diarias, pois eso supón unhas molestias por ruido e por vibracións, tanto para as persoas como para o gando das explotacións. Como só ten un 0,4% de cobre, o resto é material que non lles vale e teñen que botalo en algún sitio. Entón, a idea é desviar dous regos, o rego Pucheiras, principalmente, de acordo, e outro afluente máis pequeno, pretenden desvialo porque no val por onde circula neste momento o rego
o que queren é facer unha enorme escolleira de 3 km de longitude e ata 85-81 metros de altura, máis ou menos como as torres da Catedral de Santiago, e na parte traseira o que queren é impermeabilizar o fondo e ali irían botando os residuos de extracción, que terían unha certa cantidade deses produtos químicos asociada a eses minerais con cobre. Tamén hai depósitos masivos de sulfuros, que lle chaman. E eses depósitos masivos, esas rochas, cando están no interior da terra, son relativamente inertes, pero cando se rachan coas explosións, cando se trituran, os sulfuros entran en contacto co oxígeno do aire, forman sulfatos e dai ácido sulfúrico. Por lo tanto, o principal problema dende un punto de vista ambiental de posible contaminación é o que se chama o drenaxe ácido de mina, que é o que está a provocar dende o abandono da mina que parte dos regos que saen dali estén biolóxicamente mortos porque teñen unha acidez da auga moi importante. E esas grandes escombreiras, haberá dúas, que acabarían rodeando por 2 dos 3 lados pois un triángulo no que no medio quedaría a aldea de Arinteiro. Os residuos esos, como chaman, esos residuos? Temos os lodos, estamos dando ahora no que era na antigua mina. Os lodos, están cubrindo todo con capas e capas de lodos, non se sabe de onde. Eles véndenos 15 anos. Din, vamos a dar 15 anos de un traballo, 15 anos. Claro, pero é que as generacións veñen unhas detrás de outras. E dentro de 15 anos, que? E as seguintes generacións, que? Xa non lle buscan futuro, porque depois isto acabouse. Porque o campo é generación tras generación. A xente come toda a vida. A seguinte generación ten que seguir vivindo. Os meus fillos terán que seguir vivindo. Os meus netos seguirán vivindo. A miña casa dá casi cas combras, eu recordo toda a vida de noite, dormindo, os camións descargaban. Bueno, ao final dormías de cansado. Pero que descargaban enfrente da miña casa. E máis, cando facían os explosivos, non se controlaban pa nada e caían. A min teñome caído nunha nave que tiña e reventar o tellado. E non pasaba nada. Non sei, que, pois imagínate casa 100 e pico, 200 hectáreas de agricultura e o resto de monte. Que van destrozar? Pois probablemente. Pero que van recuperar? Pois tamén. Lógicamente, é o compromiso que teñen que facer. Que non o fan? Pois, bueno, pois terá que haber uns avales, terá que haber unha cousa, a ver, aí se me escapa un poquinho das más, pero... Nunca se cumplen as normas. Eso é o paripé deles para enganchar e empezar a traballar. E despois van á súa bola, como fixeron aquí. Abandonaron todo, deixaron todo, unha contaminación impresionante nos regatos, que non sei como non controlan estes ríos conforme van. A verdad que eu non me explico como non controlan tanto Pucheiras como que vai por Santalla, están completamente contaminados. E, sin embargo, aquí non pasa absolutamente nada. Deixaron isto totalmente abandonado, nada de nada. Incluso, había unhas bombas, cando marchou o Río Tinto, había unhas bombas aí para recoller a agua e bombeala para arriba, para que non fora para os regatos, e chegou aquí Paco, e o primeiro que fixo desmantelar as bombas e a auga que circulara ao seu ritmo por aí abaixo, para os regatos, e punto. Nada. Paco Gómez é un empresario que ten aquí ahora mesmo as explotacións gallegas, que o que explota ahora mesmo isto, que é unha canteira, ahora mesmo está como canteira. Bueno, que vai a contaminar, que vai a ser dañino para a saúde, bueno, eu creo que aí ten que haber unhas garantías e que os técnicos que teñen que supervisar ese proxecto que teñen que mirar que ese proxecto cumpla. Porque tamén o proxecto se las trae, tamén hai que reconocer que o proxecto ten moito que mellorar. Eu creo que se está facendo moito ruido e exagerando de cousas que ao mellor non van a ser tan grandes como se está exagerando. Xa estamos de contaminación, porque entre os lodos que nos tiran aí, o polvo da mina, porque teñen aí tamén, aí fan tamén o aglomerado, e tamén é outra contaminación. Entre unha cousa e outra estamos completamente rodeados xa de contaminación. Non restauraron nada, marcharonse e deixaron tal como estaba. E a contaminación esa quedou para sempre. A maioría da xente non traballou aí e está aguantando a contaminación aquela. Aquí a xente vive sempre da terra. Os que viven aquí viven da terra. E isto sería a destrucción total. Isto sería a destrucción. Fora mellor que nunca houbera vida.
Os do PP están todo a favor do proxecto. Todo o que sea do PP están todos a favor do proxecto. Usted ve os nosos dous alcaldes, o de Touro e o do Pino, que están a favor do proxecto. Os cartos de Europa que se enterran para despois destruílos outra vez. Para despois non che dá a posibilidade. Así se invirten os cartos de Europa. Sácanos moita base territorial, porque a miña parte sácana toda. En principio, imos ter problemas ca PAC, porque posiblemente non deamos como completado o cupo de terras. Agora, unha vez que monten a planta e monten todo, co plano que teñen en mente, isto está condenado a desaparecer. Para facer isto, deron moitas subvencións, que non te deixen seguir adiante despois do que invertiron aquí. Eu pareceme que para uns anos de traballo que ofrecen aí, que vai ser para moi pouca xente, porque penso que están engañando, cerrar o que temos feito, por un lado están dicindo que veñas ao rural, e por outro lado che están cortando o teu medio de vida, non sei a quen queren engañar. A ganadería non é a ganadería en sí, nos damoslle negocio os que venden maquinaria, os que venden piensos. Iso é unha cadena. O sector primario dá vida aos seguintes sectores. Se acaba o primario, os seguintes sectores de que vive? As fábricas fabrican produtos de alimentación que salen primeiro do campo. As galletas non se fan dunha fábrica solo, ten que ser o primeiro cereal. Nos producimos leite aquí. Se acaba aquí a produción de leite, home, producirán no outro lado, pero que esta zona queda desaparece do mapa, como se di. Isto non vai valer para nada nunca máis na vida. Eu diría que os políticos, se tuveran unha mija de conciencia e miraran unha mija polo pueblo, polo menos posicionaríanse ao lado dos veciños, nunca ao lado da empresa, porque a empresa deféndese ela perfectamente. Non fai falta que lle bota mau o Concello, que o Concello sí que é noso, dos veciños. Arinteiro son moitas persoas, pero que, aínda que fora unha sola, a vida dunha persona vale máis que calquer mina, de ouro, de cobre ou do que sea. Os nosos gobernantes teñen que entender dunha vez que non se xoga coa vida das persoas, nin cos seus medios de vida, porque iso é o primeiro. Estamos a falar dunha balsa de lodos de 3 km de longitude no dique e de 81 metros de altura, por un lado, e despois outra tamén de casi 3 km e un poquinho máis pequena. O problema é que iso vai estar con lodos, e o risco é que ese dique que a pecha falle en algún momento e se provoque un derrame. Sería moi grave porque hai vivendas a menor cota e moi perto, toda a aldea de Arinteiro. Entón hai mesmo risco para a vida das persoas, de acordo? Que viven ali. Polas dimensións da balsa, pola altura e pola proximidade, considérase unha balsa de alto risco, mesmo de acordo cos criterios da industria mineira en Canadá. Un accidente tipo Aznalcóllar nese dique podería acabar liberando eses minerais ricos en sulfuros, ácidos e tamén con certo contido en cobre e en outros metais pesados que podería chegar ao río Ulla. Coa afección, pois o sistema fluvial Ulladeza, que é unha zona de especial conservación da Rede Natura 2000, e eventualmente podería chegar mesmo ata os lombos do Ulla, unha zona de marisqueo ou a propia ría de Arousa. A empresa di que o fará moi ben, pero o certo é que no mundo rachan dúas grandes balsas mineiras cada ano. Tantas cousas descubrimos neses papeles que se nos caía a alma. Afectaba o Camiño de Santiago, porque Arca está aí ao lado. O impacto visual era inevitable. Visto o proxecto, nin me parece serio, nin me parece que atendan a todas esas preocupacións que temos os do Concello de Touro, o Pino, e hoxe en día xa outros moitos concellos,
porque vemos que en realidade non se vai mirar polo medio ambiente, non se vai mirar polo patrimonio, crean postos de traballo, sí, pero desfan outros moitos, xente que levamos moitos anos traballando e moi duro para que o Concello mellore. Tantas empresas vanse ver afectadas de forma directa ou indirecta? Moitísimas. A miña postura é definitivamente non a mina. O camiño a min afectame de forma moi directa, non vexo, non acabo de entender que non se defenda ou que se conserve Touro tal cual está hoxe en día, e evitar que ninguén poda danar a arquitectura, a cultura e a naturaleza por riba de todo, porque é o que nos dá de comer, así de fácil. Aquí hai moita gandería, hai moitísima agricultura, xente que leva moitos anos vivindo neso. Non ten xeito que estiveran apostando por todo isto desde fai anos e ora queran que traguemos con unha explotación mineira que é totalmente incompatible ca agricultura e a gandería. E con negocios como o meu, do turismo rural, o sea que é incompatible. Por quen terían que apostar? Penso que polos que levamos anos peleando, non por alguén novo que aparece. É unha única empresa, claro, é moi grande, por suposto, e nós somos non pequenas e medianas empresas, somos microempresas. Que forza e que poder teremos? Pois eu espero que moita, e espero poder demostrar pois que David pode vencer a Goliat. Para min o meu enemigo neste momento é a administración. E non falo de dereita, esquerda, centro, o sea, dame igual o partido político que este nestes momentos, para min isto non é política, vale? É unha loita persoal en apoio á defensa do medio ambiente, da arquitectura, da nosa cultura e do noso medio de vida. De onde van a sacar a auga? Porque se supón que necesitan unha barbaridade de auga. De onde vai salir toda esa auga? E quen considero que nos ten que defender ante empresas destas características ou pretensiones destas características é a administración. E que sintamos que temos o mismo apoio nos medios, falo de prensa escrita e de radio e televisión, que teñen estas empresas, e non o temos. En Galicia temos auga abondo nos ríos, o sea, en principio non debería haber problemas destes recursos. Se falamos do futuro, da escaseza que puidéramos chegar a ter de recursos disponibles, eu diría que o principal problema que teríamos nestes recursos hídricos xa non serían as secas, sería precisamente a contaminación. A contaminación mineira, sobre todo, de grandes explotacións que deixan entullos de moitos miles de metros cuadrados, é que estes entullos, precisamente, polas escorrentías superficiais, polos escoamentos da auga, van pouco a pouco emporcando nestes puntos a auga. Nos últimos anos tivemos o caso da mina de Touro. A mina de Touro foi o gran problema que tiña, e creo que aínda sigue a ter, o río Ulla. O que se sabe da antiga mina de Touro é que non só contaminaba as augas superficiais, senón que tamén as augas subterráneas. Fixen a miña tesis doctoral na Universidade de Santiago, empecé no ano 1986 e rematei no 91, traballando nas comunidades de vertebrados, tanto de peixes como de outros animais que viven no río, da bacía do río Ulla. Pude recoller moita da información do impacto que tiveron as minas de Touro na súa última etapa, cando se pecharon. Esa contaminación do río foi especialmente grave tanto pola súa intensidade como por a súa persistencia no tempo e o seu alcance río abaixo. Nos cursos afectados, especialmente no río Brandelos, prácticamente toda a fauna do río foi eliminada. E mesmo a vegetación, a maior parte da vegetación acuática tamén se queimou. Aguas abaixo, os efectos chegaron ata o río Ulla, con distintas intensidades se notaron hasta mesmo a zona da desembocadura. Os efectos
se mantiveron no tempo. Por exemplo, citar algunhas especies que, como o mexilón de río, que desapareceron para sempre, que xa non se van a recuperar desta zona. As condicións do río Brandelos siguen sendo unha situación de río prácticamente desprovisto de fauna acuática, polas balsas que rebosan, e periódicamente pois, a situación volve a empeorar. Hai outros cursos como o río Lañas, que nun principio nos anos 80 non estaban tan afectados, nas últimas décadas pois, sufriron unha contaminación tamén por vertidos ácidos que tamén o levaron a unha situación similar a que estamos falando no río Brandelos. 30 anos despois do peche de actividade, o impacto das minas de Touro sigue sendo a presión maior que está sufrindo a bacía do río Ulla e que está degradando o ecosistema fluvial. Os metais pesados precipitaban en forma de hidróxidos. Esos hidróxidos metálicos teñen un efecto moi nocivo sobre toda a fauna acuática, porque, aparte do seu propio efecto tóxico, colmatan as branquias dos organismos acuáticos e fan que se asfixien. Hai tamén estudios de contidos de metais pesados nos sedimentos da zona da desembocadura do Ulla, a altura dos lombos do Ulla e a altura da zona posterior á desembocadura do río Sar, en donde se detectan unhas concentracións moi altas no sedimento de metais pesados. Vexamos ben o proxecto que non vexamos? Bueno, pois, a ver, isto non é unha mina que aparece agora aquí de novo, isto é retomar unha mina que houve no seu día, que no ano 86 quedou aí todo suspenso. Bueno, pois este proxecto, eu non vou entrar, non sou ni un técnico para entrar, se esta mina que ven agora, todo ese pasivo que hai aí da mina anterior, que non vai a arreglar? Que pasa? Que hoxe non hai contaminación aí? Se hai, quen vai a recuperar quen vai a arranxar eso? Pois ao mellor este é un proxecto que pode ao mellor recuperar todo ese pasivo que hai do pasado que houve aí. O proxecto tamén se ve que estaba moi mal. Bueno, pois, lógicamente, as alegacións, como nós, pois os outros organismos que mandaron, que creo que hai 15 organismos aquí que mandan para que contesten as alegacións, están nesa declaración e nada máis. Lógicamente, despois, virán, pois este é viable, isto non é viable, isto non corregistes, e hasta aí entramos, porque depois ven a declaración de impacto ambiental, que ese será o último golpe que ten, pero ainda están co eso. O primeiro que lle pediría aos alcaldes da zona é primeiro que lean o proxecto, porque polas entrevistas que conceden ou comentarios que fan, parece que non coñecen moi ben. Xa non están cumplindo as normas. Estamos falando de que a lei di que antes de iniciar unha actividade mineira nun lugar onde xa houve, ten que estar totalmente restaurado. Dicen a balsa da mina, pero aí non ocupa ninguna balsa. Está moi encharcado, está amontonado como se chama, este que famos de dresa, de non sei que ten unha montonada, chovendo abreuse un rejo, pero non é que reventar unha balsa, non hai ninguna balsa para reventar. Hai unha balsa solamente fuerte, que se non reventa nunca na vida, eso leva aí toda a vida. Isto é que van amontonando o material que sacan de ten, que a empresa ten esta de reciclaje, que por certo, estamos sufrindo as consecuencias do de Touro. E a vista está que non hai nada restaurado, todo ao contrario, están utilizando a antigua mina como unha escombrera de lodos que tiran sin tratamento e sin nada. Nesta parroquia, unha pequena parroquia de 300, 400 habitantes, que podemos ser,
estás invertindo neste mesmo ano, varias explotacións que están crecendo, pois igual se poden estar invertindo uns 3 millóns de euros, para facerse unha idea. Veñen ca idea dunha mina, que poden crear hasta 400 postos de traballo, tal como están montados hoxe en día as multinacionales, van ser postos de traballo temporales, con malas condicións, e ao final vai haber uns moi poucos con boas condicións, algúns ingenieros e técnicos que ao final van vir de fora. Eu traballo aquí, traballei sempre na gandería, desde hai 33 anos, adiqueime sempre a isto. Estamos falando dunha zona que é totalmente agrícola, a actividade principal é agrícola, unha zona sin apenas paro. Entonces a idea que nos queren vender de que van crear postos de traballo é totalmente errónea. Xa sabemos que a mina tuvo anteriormente en outra etapa aberta, destruiu o empleo, non creou. O Concello de Touro e o Concello de Pino, que son os máis afectados, perderon poboación. É dicir, entonces o que nos queren vender como unha oportunidade é totalmente falso. A oportunidade é o que temos aquí. É no que se está invertindo nos últimos anos e seguimos invertindo. Recordo perfectamente, eso non se olvida, como cando sonaba a sirena, pois algo sentíase aquí, como moitas veces as pedras saltaban fora do perímetro da mina, porque a miña casa estaba casi pegada ao perímetro da mina. Estamos falando dunha multinacional de inversores en China, en Canadá, en varios países, con domicilio fiscal en Chipre, que, bueno, xa non hai moito máis que falar deles, aparte de todas as denuncias e todo o que teñen por alá, por todos os lugares onde están. Nos traballamos toda a vida en isto, vivindo desto, invertindo no rural, uníndonos logo os veciños para buscar un futuro mellor, un futuro sostible, é totalmente incompatible a minería cunha gandería. Eu se me poño nas mans dun peregrino e se quero ir peregrinar a outro lugar que non coñezo, pois quitaríame as ganas de poñerme a comer, a dormir, nun lugar onde está a mina plantada de lado. Os puestos de traballo que voida proporcionar a mina son temporales, pero os postos do rural son pa sempre. E ao que acaba a mina, onde vas? Supuestamente hai unha planta de reciclaxe de lodos que non recicle nin a mitad dos lodos que entran, os outros entérranse así tal cual, pero está visto e hai fotos que se quitaron que aí chegan, hai restos do Prestige, hai restos do Chus, do hospital, restos químicos, restos biológicos, total, sin ningún tipo de tratamento, simplemente enterrados con unha pouca terra. Somos 4 familias e aparte temos 6 empleados. Aquí traballamos 13 persoas, 13 postos con moitas familias que van a quedar sin traballo, porque ca minería se van a destruir os pastos, se vai a destruir a agua. Unha explotación que para min significa a miña vida, foi o pasado, a explotación dos meus pais, é o meu presente, é o meu futuro, quero que sea o meu futuro. É unha actividade, a gandería, como a calquera outra do sector primario, totalmente incompatible pa a minería. A minería no medio do rural é unha actividade totalmente destructiva, tanto pola contaminación ambiental que pode causar, como pola destrucción e pola capacidade productiva dos terreos que nos rodean. O que non entendo é como a Xunta de Galicia está incentivando, está animando a invertir no rural, porque aquí concretamente hai unha inversión moi grande, e por outro lado está apoiando un proxecto que vai a destruir todo eso. O que queren facer aquí non é simplemente esta mina, todo o que quere abarcar. Esta mina tería prexuicios na Ría de Arousa, no turismo, non só nesta zona, é dicir, presentaron un proxecto, pero as súas intencións demostraron a propia empresa na Bolsa de Londres presentando un proxecto que chega incluso a Santiago de Compostela. Conforme lle den un dedo van coller o brazo, os seus límites non teñen fin. Entonces, eu a xente diríalle que se conciencie, que non crea todo o que lle conten, e que non se sigan fiando das mentiras todas que oímos día tras día tras día, porque xa estamos un pouco aburridos delas. O que é nivel periodístico, nivel personal, pois están moi involucrados, estamos moi agradecidos. Outra cousa é o que despois
desde as directivas, desde outros lugares, lle deixan publicar ou non. Dicir, despois está o que a empresa lle interesa publicar. Na prensa escrita estaban salindo publireportaxes, onde nin tan siquiera din que vai haber unha balsa. Hai máis xente que nós, hai máis granxas invertindo no rural, con relevo xeracional, como é o noso caso tamén. Ali o que ves é as terras malas da mina, que cando chove, se escurre todos os drenaxes eses ácidos tamén. Esta empresa é unha empresa recente que se crea a partir de outra empresa que é Explotacións Gallegas, que é quen ten a concesión mineira en este terreno. Digamos que a administración é a mesma, tanto dos que están como dos que crean a nova empresa. Esta empresa créase no 2016 con un capital moi pequeno, con 3.000 euros, e en ese momento cando nos descubrimos que empezan xa a ter relacións con socios que poidan aportar capital. Como Cobre San Rafael inicialmente non ten capital, se une a Mining, creo que se chama, que quen está detrás é Atalaya Mining. Atalaya Mining é unha empresa con capital estranxeiro constituída por todo un entramado de empresas. O estudio técnico mineiro parece bastante sólido, bastante elaborado. O estudio de impacto ambiental presenta eivas importantes en canto que non avalía todos os danos posibles do accidente máis grave que se podería producir, e o estudio económico é simplemente impresentable. Con datos antigos, desactualizados, sobreestimando os beneficios e sempre subestimando os danos no sector productivo e na poboación. Hai unhas molestias claras e uns danos non tanto ambientais, pero si socioeconómicos sobre os sectores productivos da contorna, nomeadamente a agricultura, a gandería e tamén o propio abastecemento de auga para a poboación, porque no sitio onde se quere construir a balsa de Lodos, aí hai captacións de auga que quedarían inutilizadas. Que despois de 20 anos, de máis de 20 anos de abandono da mina vella, siga habendo drenaxe ácida ás augas que verten ao río Ulla, o sea, a través dos seus afluentes. E iso é conocido e constatado por todas as administracións que por aquí pasaron. Preséntase a mina como a solución ao avellentamento da poboación e ao despoboamento, cando certo é que nos momentos en que estivo a funcionar a mina antiga, o Concello de Touro e do Pino perdía máis poboación que o conxunto de Galicia. Un castro que está aí enterrado, que non... Creo que lle plantaron eucaliptos, creo que van pola segunda cosecha, e aquí nin medio rural, nin patrimonio, nin o Concello que o ten recollido no pensión, dixo nada. Todos miran para outro lado. Que aconteceu co castro da Copa? O castro da Copa prácticamente non sufriu danos durante o período de explotación da vella mina. Únicamente unha escombreira lle chegou a afectar moi lixeiramente a parte do muro de peche, sobreviviu a esa explotación a ceo aberto, e despois, a partir do ano 2002, cando se comezaron tarefas de restauración ambiental na zona, curiosamente, consistiu nunha plantación de eucaliptos, pero fixeuse esa plantación en zonas da mina e en zonas que non foran afectadas pola mina, por exemplo, no castro da Copa. E ao facer os traballos de preparación do terreo para a plantación dos eucaliptos a principios dos anos 2000 e despois tamén no ano 2012-2013, cunha nova plantación, ao empregar maquinaria pesada para facer o subsolado e plantar, remeseuse toda a superficie, e o certo é que o castro quedou moi danado, se non totalmente destruído. Iso podería parecer un accidente lamentable, pero o certo é que non se entende por que se fixo esa restauración ambiental suposta nunha zona que non fora afectada pola mina, que ademais danou un castro e que coincidiu no tempo
cunha escalada no precio do cobre nos mercados internacionais e co comezo de novas sondeos para averiguar se o xacemento era interesante económicamente. E, curiosamente, onde está ou estaba o Castro da Copa, agora no novo proxecto querese facer unha gran escombreira. Entón, iso motivou que nós presentáramos un escrito mesmo na Consellería de Cultura para que se abrira unha investigación para saber se iso foi un accidente ou foi claramente premeditado para sacarse do medio un resto arqueolóxico, un xacemento arqueolóxico e logo poder facer a mina como quixéramos. Os gobernantes deberían de velar, sin ninguna dúbida, polos intereses da poboación que aquí vive e non dunha empresa que se xa en parte de aquí e en parte de outro punto do mundo, non? Pero o que teria que velar é pola saúde e a calidade de vida das persoas e polos recursos sustentables. Xa solo, se se pon en risco a vida dunha persona, é grave. Pois aquí se pon en risco a vida de moitas persoas. En Touro e O Pino temos xa unhos modos de vida, desde fai anos. Dedicámonos á agricultura, á ganadería, ás industrias agroalimentarias, ás industrias forestais, ao turismo, vivimos do camiño, do turismo, da hostelería e dos servicios. Iso é incompatible con unha explotación mineira a ceo aberto como a que pretenden. Entonces, ou eles ou nós. Os contrarios da mina, unidos, nunca seremos vencidos. Escolta, o povo está en loita. Feijóo, atende. A terra non se vende. A mina contamina. Non a mina. A mina contamina. Y nosotros luchamos porque esta mina no venga. Y vamos a seguir luchando, vamos a seguir haciéndolo hasta que esto se termine. Y hacen esta mina, pues contaminan, pueden llegar a contaminar todos los ríos y pueden llegar a destrozar las casas. Nosotros no podemos permitir ahora que nos vengan a deshacer la vida. Empresas de fora que veñen a desfacer estas terras. O amor e o respeto por estas terras témolo nós, non eles. Quen cuida e quen leva mantendo estas terras así, productivas, somos nós, os veciños, non eles. Entonces non os queremos aquí, non quedará nada. Non quedará nin a xente. Igual lle quedan os alcaldes que aposten por eles, porque non serán capaces de vivir en outro lado ca cabeza alta. Porque se eles deixan que isto vaya adiante, a vida vai ser moi negra para eles. Ver como destruyen os propios concellos que están gobernando. Sobre a súa conciencia caerá ese peso. Todo o que se está facendo está salindo dos nosos bolsillos, das microempresas e dos microsalarios que teñen algúns, pero que están facendo un esforzo humano brutal para que se lles escoite. Penso que estamos conseguindo moito. Polo menos conseguimos que a xente teña unha información real do que está a acontecer aquí. Esperamos que cada vez se una máis xente e conseguir que a mina sea non, porque penso que somos moitos máis os que non queremos a mina que os que sí. Porque despois non hai marcha atrás, vale? É irreversible prácticamente. De feito, vese que a explotación que houbo fai 30 anos, a contaminación sigue aí. A contaminación existe, está aí e podemos vela todos. Porque as persoas que están agora non teñen nada que ver, se supón, cos que contaminaron no seu momento. Entón, dentro de 30 anos, a quen imos reclamar? Ou de 15, ou de 20, non sei. Ante ese peligro, eu prefiro decir que non. Porque o dano é brutal, pode ser brutal. Eu non me quero arriscar, así de sencillo. A costa de reciclar o de moito de Galicia, sí é verdad que, causan moita molestia a todos os veciños de Touro, e, eso está, eu penso que masificado. E aí hai un sobrante de material. Está balsa porque é material suelto, e, como se fora sempre, son máis veces, xa fai 2 anos ou por aí tamén, cando chova moitísimo, a mellor abre un surco por medio de eso, e vaise un pouco deso. Non sei, como un polo outro e a casa en barrera. E a administración, a empresa, non sei que, ao final, quedouse para comer. Supoño que unhas condicións de que fora restaurando. O Portapego, que tamén ten, polos sulfatos que ten, por este rollo, non é que, que sea contaminación, o que pasa é que non ten vida.
Te dase conta unha balsa de 80 metros hai un deses eucaliptos. Outra, aí un pouquiño máis atrás, aí en Arinteiro, na Corta do Vieiro. Se aquí serían outra escombrera aí, do lado da aldea. Isto sería irresistible. A nos se nos estropearon unha zona, un lado, pero que agora cortan no outro lado, e deixanos encaixonados. A maquinaria pesada que traballa por aí, vai haber 6 que vai haber 6 voladuras diarias. De 9 a 16.000 kilos cada unha. As 24 horas do día. Todos os días da semana. Iso sería un desastre para aquí, non? Estánnos abandonando totalmente. Os da Xunta, o que está gobernando, penso co mismo, porque invitaron a vir aquí, viñeron dos outros partidos, viñeron aquí onde nós, expoñemos o caso, anduveron con nós recorrendo por aí a zona, pero do goberno absolutamente ninguén, non apareceu nadie. Entonces, que quere despois? Destrucción. Eu si teño esperanza de que se pode parar ainda. A miña infancia paseina no río Ulla. Eu creo que nací na agua, con 5 anos nadaba. Os meus fillos non os puden levar ao río Ulla, porque aquilo era unha porquería. Polo que eu non quero jamás que haxa nada parecido, é porque quero que o valle se manteña como está para generacións futuras. Non para min, senón para os que veñan detrás de min. Galicia, máis que unha mina, é un tesouro. Está protegido polos veciños e pola xente que vive aquí e que durante tantos anos o leva protexendo. Desde Lalín hasta Vila García, pasando por Santiso, Teo, Vedra, Rianxo, Cambados, a Illa da Arousa, de todos os colores políticos, Santiago de Compostela, polas afectacións que ten, porque non só nos afecta aquí no Concello de Touro e Pino. Isto, tanto que falan da globalización, pois isto é un problema global, porque nesto están unidos UGT, Comisións Obreiras, CIGA e ACUT, organizacións todas as que están integradas na Federación Ecologista Galega. Verdegaia, os de Corcoesto, os de Sanfins, os da Terra Chá, non queremos explotacións que veñan a quitarnos os nosos modos de vida, que veñan a quitarnos os nosos recursos, que veñan a desfacer a nosa economía. Dicir, nós temos unhos medios de vida que protexen e que son sustentables e que fan que a xente moza teña un futuro aquí. Teremos que coller a maleta e irnos, como xa fixeron fai moitos anos os que tuveron que emigrar. E temos moitos exemplos nesta terra, que lle pregunten aos das encrobas. Eles tuveron que coller a maleta. E nós vamos a pelear porque isto non se faga. Ímola parar, esta mina, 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 ímola parar. E as nosas vidas iránse cando os señores da mina se vayan, porque non nos van deixar terreo para poder seguir adiante cas nosas explotacións, e as nosas casas van perder todo o valor. Moitas delas igual hasta desaparecerán, porque eles querirán seguir sacando os seus metales. E, bueno, as nosas vidas están aquí, e nós queremos seguir aquí. Eu deixo apuntado aquí o tema teu e mañá a primeira hora o xestiono. Non o poden ver, pero agora ao longo da mañá eu vou dicir algo, vale? Para a reportaxe non teño ningún portavoz da empresa. Falei con a empresa e que, bueno, que de momento pois preferimos que bueno, non ter ningún portavoz.